Máis protagonistas neste tempo de radio onde falamos de Santiago, da nosa contorna, ampla contorna. Por certo, que outra fin de semana andaba por Catoira nun cumpleanos que ben se escoita, Radio Líder Santiago, Catoira, Vila García, espectacular. Bueno, tamén no pino. Estamos coñecendo noticias nada amables, temos o alcalde, non sei se enfadado, pero sí exixente para mellorar varios asuntos que non dependen tanto da xestión do día a día da administración local, pero sí tocar portas, exixir a outras administracións. Imos falar co alcalde do Pino, Manuel Taboada. Bo día novamente, benvido a este estudio, Manuel. Hola, moi bo día. Enfadado? Non, enfadado non, pero, bueno, a verdade que molesto porque, a ver, cousas que están a pasar, sobre todo no transporte de viaxeiros a Santiago, pois a verdade que é preocupante, non? É preocupante que no día a día que haxa, sobre todo, estudantes que están a quedar nas paradas porque o bus neste caso ven completo. Imos empezar polo principio. Transporte que moitos utilizan para chegarse a Santiago de Compostela, dada a proximidade, liña que ven de Lugo, liña que opera Monbús, e que chega a Arca, Pedrouzo, no Concello do Pino, a 8:00 da mañá, onde hai estudiantes pois que veñen as clases, os exames, e que se atopan co bus cheo, ás veces de peregrinos. Sí, efectivamente, bueno, a verdade que usuarios, porque o peregrino tamén ten dereito a usar o autobús como eu digo que o problema non pasa porque o autobús veña cheo de peregrinos. O problema pasa porque, a ver, antigamente na anterior concesionaria que era a empresa Freire, aí tiña 2 autobuses facendo o percorrido entre as 8 e 8:30 da mañá, un salía de Lugo e outro salía de Solado dos Monxes, pero pasaban, esas frecuencias pasaban o mío cunha distancia de tempo entre un outro de 10 minutos, un pasaba ás 8:10 da mañán e outro pasaba ás 8:20. Entón, nunca había este problema. Veñan en primeiro, claro, son 2 autobuses. Pillabas o primeiro, pillabas o segundo. Pillaba o segundo. E calquera dos dous chegaba con horario suficiente para entrar nas clases, nas distintas clases dos institutos e incluso da Universidade de Santiago. Pero desde que a nova adjudicataria, en este caso, pasou a mans de Monbús, eso convirtou solamente en un autobús solo. Non hai o de sobrado, entendo. Claro, ese de sobrado solamente sale un de Lugo. Entón, o bus de Lugo, claro, a partir de xa en Arzúa, xa casi ben completo, nas primeiras paradas do Pino xa enche de todo, entón, cando chega, as paradas, incluso as que están antes de Arca, nas paradas xa de Cerceda, e incluso en alguna parada de Ferreiros, pois xa veñen completo. Entonces que o outro día mesmo pasou un tema que na parada en Ferreiros había solamente 3 prazas e había 7 persoas esperando o bus e tuveron que tornarse para deixar ya 3 alumnos que tiñan examen ás 9 da mañá. Nestes mundos que teñamos que andar sorteando o billete do bus, a min pareceme que é lamentable. Entonces eu digo, eu puxen todos estes feitos en conhecimento neste caso da Dirección Xeral de Mobilidade. Un escrito, non? Sí, además, chamadas de teléfono, WhatsApp, de todo. Bueno, teñen material suficiente para ver que a empresa non está a cumplir. Entón, eu sempre digo que como resolven isto? Pois resolveno reforzando con un segundo bus, e non digo desde Lugo, pero polo menos desde o Concello de Melide, que daría neste caso servicio a Melide, Arzúa e o Pino. Hoxe mesmo pasou o bus, que ten que pasar sobre as 8:15 da mañá, e pasou o bus 8:28 minutos. É dicir, chegaron os estudantes de Santiago ás 8:56. É dicir, teñen 4 minutos para chegar ás clases tanto de Fontiñas como de Sar. Entón, é verdade que... Que capacidade ten o bus que pasa? 50 e pico prazas? O bus ten entre 50 e 55. 50 e 55. Sí, hai a casualidade que este venres que estaban os inspectores da Xunta de Mobilidade controlando o tema, mandou un de 77 prazas. Entón, dame a casualidade, non? Que un día que veña a controlar o que manda un autobús de máis capacidade, pero é dicir, que os buses que andan circulando normalmente son 55 e 50 plazas. O sea, que un de maior capacidade podería resultar... Se viñera todos os días e de 77 prazas, ao mellor non resolvería o problema no 100%, pero ao mellor... Este é o primeiro, alcalde? O das 8:15 que pasa... É o primeiro bus que pasa. É o primeiro autobús que pasa por o Pino. De conexión por o Pino. Que enlaza con Santiago para a primeira hora da mañá. O seguinte, supoño que será... Pasa sobre as 10 da mañá, que ven chegando a Santiago ás 10:20 e se perderían dúas primeiras clases calquera alumno que estea en calquera centro de ensinanza de Santiago. Que teña que poñer de acordo con coches particulares, taxi ou... Claro, recurrir a coches particulares, un día veñen uns pais, outro día veñen outros pais, e cando non pode, pois iso, recurrir incluso a taxis, servicio de taxi. Entonces, eu digo que
O tema é preocupante polo tema ese, é dicir que eu din os peregrinos teñen dereito igual que outro viaxeiro calquera, pero o problema non é dos peregrinos, o problema é que a empresa ou ten que reforzar con segundo bus, ou se puñera un autobús todos os días de 77 prazas, pois ao mellor solucionaba o problema, non un 100%, pero ao mellor en máis dos días daría abasto con ese bus. Pero non é eso. Os bus que veñen son entre 50 e 55 prazas todos os días. E a parte que o horario tampouco cumpre o 100%. Xa digo, tiña que estar en Opinas 8:15, 8:25, 8:20, 8:30. É dicir, que chega moi xusto a Santiago, a primeira instituto, que é o de Funtiñas, sí, que baixan en Sar, claro, e chegan 9:05, 9:02, 9:03 minutos, que te dicen. O Concello do Pino fixe un chamamento tamén á propia cidadanía de que informe, de que lles informen para ter máis documentación se cabe. Claro, porque, pero, bueno, a ver, eu creo que moitas veces unha imaxe dice que vale máis que 1000 palabras, entonces as probas, se temos probas da hora que chega, de que a xente queda nas paradas e que non pode decir o contrario, que está o servicio cumprindo 100%. É dicir, que entón, eu por iso quero ter esas probas desde o Concello, pois para decir, incluso, remitirles neste caso a Consellería, neste caso a Dirección de Mobilidade, e mira, a empresa pode decir o que queira, pero aquí están as probas. Pois hoxe quedaron 3, mañán quedan os que sean, fai 2 días tal, o autobús non chega ás 8:15, que chegou ás 8:28 como chegou hoxe. Entonces, eu por iso quero as probas para decir, oi, para ter onde decir, mira, nós non estamos aquí a inventarnos nada. A realidade é esta, guste ou non guste, a realidade é este. Como se soluciona? Eu penso que... Reforzando, non? Reforzando... No inicio da provincia, en Melide... Xusto, reforzando, sí, porque a problemática, porque eu levo averiguado, empeza en Arzúa e Xaiba, algún día que tamén está pasando algo desto, pero bueno, debe pasar menos, e despois tamén moitas veces, ao mellor non hai tanta vinculación co tema da ensinanza Arzúa con Santiago, ao mellor incluso van a centros de Lugo, van, bueno, non me esquero, non sei, ou a Coruña, non sei, pero... A problemática realmente é no Pino. No Pino xa é... Sí, o último punto antes de claro, entrar... Claro. E de feito tamén, os días que está a chover, pois é verdade que moitos peregrinos fan uso do bus para acercarse a Santiago. Que están no seu dereito. Están no seu dereito. Como ben apuntaba o rexedor. Bueno, pues este é un punto controvertido. En que punto está? Tivo algún tipo de resposta por parte da Administración, de estudo? Xusto houbo unha especie de investigación, aumentouse un autobús con máis prazas. Sí. En que punto estamos, alcalde? Bueno, pois eu agora batallar e batallar. Claro, eles que van a falar ca empresa e que van a ver como soluciona este problema desde a Dirección Xeral de Mobilidade, é dicir, poñen toda a voluntade, pero bueno, eu por iso quero ter probas, porque a empresa dille que non é certo, que non, que os buses que non. Entonces eu quero ter as probas, por iso pide a colaboración de toda a veciñanza, sobre todo os que están, os usuarios, que son os afectados, para que digan, pois mira, non é isto. Entonces, claro, cando mandas probas á Xunta, non van a decir, isto non inventamos, isto... Entendo. Sí, se nos di que utilicemos o transporte público, claro, e depois vemos que non podemos utilizarlo como debemos. Outro dos asuntos tamén grave polo que está acontecendo. Aquí nas últimas entrevistas xa vostede garda uns minutos para falar da problemática do lobo no Concello de O Pino. Como interfire a perda de animais? Como interfire no propio Camiño de Santiago coa presenza do lobo? Últimamente coñecemos que isto non se para. O problema do lobo no Concello de O Pino está sendo grave, é de gravidade. Sí, grave e preocupante, sobre todo, xa digo, polo tema que está a facer, os daños que está a facer na gandería, tanto na vacún como na de ovino, pero especialmente na vacún, é dicir que o ano pasado houve explotacións que por ataques do lobo perderon máis de 20 animais, entre becerros e vacas. Unha explotación unha sola, pero en toda a contorna das parroquias de que está afectando, que son ali 5 ou 6 parroquias, pois podemos falar que de 50 60 animais no último ano e medio, desde o principio do 24 hasta máis de 50 60 animais que se perderon xa digo, tanto en becerros como en vacas. Hai algunha explotación que lle atacou, en este caso que tamén lle matou, máis de 10 vacas no que vai nos últimos 8 meses, evidentemente. Entonces, pero claro, como estaba protegido, estaba metido dentro da lespre, que non se podía pedir nin batida, nin espera, nin moito menos, pois non había maneira de poder controlar esas manadas de lobos. Agora, unha vez que xa Europa sacou de lespre o tema da protección do lobo, bueno, pois nós o que pedimos desde o Concello, e así o manifestamos directamente á conselleira
que coñeceu estes feitos ali en persoa, que veu a verdade que hai que agradecerlle. Estivo. Sí, veu ali a ver os feitos estes que estábamos a contarlle, e veu como incluso aquele día que estuvo ali, pois aquela mesma noite atacara a dúas vacas e matara o mesmo gandeiro, este que lle matou 7 vacas, aquele día matoulle 2, o día que veu e veu reunirse cos propios afectados, os gandeiros tanto do Pino, que aproveitaron, incluso viñeron de algún concello do lado, tamén a escoitala, e o que hai que agradecerlle que se molestara a vir en sitio a conocer estes feitos. Bueno, pois agora que se poden xa pedir, neste caso, esperas hasta o mes de xullo, que en xullo podense pedir batidas, o que lle pedimos é a Consellería que autorice esas esperas, e aproximadamente, se non dan os frutos que pensa que teñen que dar esas esperas, habrá aquí algún tipo de dar tamén unha batida, coordinados co TECOR da zona, é dicir que son quenas poden despois pedir. E nós, o que dicimos sempre, non queremos terminar ni acabar co lobo, queremos controlar as manadas de lobos, como se fixo toda vez. Entendese que hai superpoboación. Claro, como se fixo, é que agora mesmo algún día vense a pleno dos días 7, 8 exemplares xuntos, 7, 8 exemplares xuntos. Manadas de lobos, é dicir, incluso moitas veces, pois, como ben decía vostede, apuntaba polo tema do Camiño de Santiago, tanto polo Camiño do Norte como polo Camiño francés. Bueno, que non van a atacar nin un peregrino, pero a verdade é que non resulta... Dá respeto, dá medo, Non resulta moi satisfactorio encontrarse con un lobo cando ves camiñando polo camiño, sea a primeiras horas da mañán ou a última hora da tarde, a verdade é que é un tema que pon respeto. Entonces, o que pedimos, que nos autoricen ese tipo de esperas e despois que damos as batidas, para algún xeito poder controlar esas manadas de lobos como se fixo toda a vida. É dicir, nadie quere, nin os propios gandeiros queren que se termine o lobo, que o lobo tamén fai falta dentro do ecosistema, pero o que non pode ser é que estean as manadas baixo ningún tipo de control, é dicir, facendo estas cousas que esas atacas que están a facer. Se estuveran controladas, pois, oye, que un lobo é un agricultor no ano matoulle un becerro, é normal, sempre pasou, ou matoulle unha ovella, sempre pasou. Nadie puxo o grito no ceo por eses temas. Agora, o problema que se mate unha explotación creo que leva máis de 21 ou 22 becerros que lle matou. É dicir que eso non é, por moito seguro que teñas, é moito tema. Aquí a xente non quere recaudar carto do seguro, o que quere é ter as súas cabañas protegidas e que a súa produción, porque sabemos que se che mata unha vaca que está en produción de leite ou unha vaca de carne, ainda que chabone o seguro, non poso ao día seguinte outra vaca a mesma produción. Non é como un coche que... Evidentemente. Entonces por eso son estes problemas. Entonces, bueno, penso que desde a Consellería tamén son coñecedores destes problemas e eu penso que, bueno, que van a nos coitarnos que non estamos a pedir e penso que van a ser autorizadas tanto estas esperas e xa digo, se non dan un resultado satisfactorio que teñen que dar, pois teremos que ir a outra modalidade que é batidas, pero iso hai que esperar a partir de 1 de xullo. Pues situación tamén complexa, Sí. a que se está vivindo no Concello de Opino, que según lía afecta a varias parroquias, Sí. prácticamente a metade das parroquias Sí, do Concello está de Opino. afectando, sí, entre as parroquias tanto de Lardeiros, Gonzar, Medín, Pastor, os dous Ferreiros, San Mamés, San Verísimo de Ferreiros e Cerceda. Está afectando a 6-7 parroquias do Opino, a mitad do territorio. Os gandeiros deben estar preocupados. É verdade que están moi preocupados, moi preocupados. Indignados. Sí, moi preocupados e ademais as solucións que lle dan que pechen as fincas, que metan mastíns, pero eso non é solución, é dicir que ele non pode meter todo, incluso é outra cousa, que hai moito ganado que ten que estar fora nas fincas en liberdade, non pode estar baixo metido en esta población todo o día. Entonces é un problema moi serio, unha cousa é contale, outra cousa é vivilo en directo que está a pasar con este tema do lobo. Pero bueno, agora esperemos que unha vez que, bueno, que todos esa especial protección, pois que poidamos volver a controlar esas manadas como se fixo toda a vida. Sí. Que nadie pense que nadie quere que se exterminar o lobo, non. Queremos controlar a población como se fixo sempre. Quedou claro. Dous asuntos medios controvertidos que depende da loita do Concello do Pino como así o está a facer, o transporte, a mobilidade, o lobo, o control. Algo máis amable, alcalde, para ir rematando, que hai romaría esta mesma fin de semana, o sábado. Sí, o sábado 24, unha romaría do Partido Popular da provincia da Coruña, se reúnen no Pino, unha carballeira fantástica e fabulosa, e milleiros de persoas. Sí, a verdade é que xa levamos uns anos tendo esta xuntanza aos populares de Coruña, é verdade, bueno, pois
que todos os anos resulta moi ben, o tempo acompañou, excepto un ano que nos choveu, pero acompañou moi ben. É unha maneira de xuntarnos un día ao ano, pois toda a familia popular, porque moitas veces ao mellor non te ves en todo o ano co que está lá na zona de Ferrolterra ou na Costa da Morte ou tal. Entón, bueno, pois é unha maneira de xuntar a vernos todos e pasar un día de romería, un día de festa e tamén moitas cargos públicos, afiliados, sí, simpatizantes, sí, é dicir que xuntámonos ali, pois eso... O ano pasado había moita xente. Sí, o ano pasado éramos casi preto de 5.000 persoas, e o outro ano tamén andábamos casi nas 5.000. Andamos todos os anos entre 4 e 5.000 persoas que nos xuntamos ali, e xa digo, un día de romería, pois un día de falar, un día de estar entre amigos, e un día de intercambiar incluso moitas veces opinións distintas entre distintos concellos ou distintos equipos de concellos que, bueno, pois que cada concello mesmo que é un mundo, pois, olha, eu así estou gestiono así, pois outro digo gestiono de outra maneira, en cambiar impresións entre todos. E ten xa o cuño, isto ten que ser no Pino. Isto non é itinerante, isto bueno, o Piño xa se afianzou coa romería a ser aí, isto tira. A verdade é que agradecilla neste caso pois, ao presidente provincial e tamén toda a xunta directiva que tomaran o Pino como tal, e a verdade é que o Pino para a provincia de Coruña que é un punto bastante céntrico, porque decir, por da zona do Barbanza quedalle ben, a zona de Ferrolterra está a mesma distancia, a Costa da Morte igual, é dicir que é un punto céntrico para a provincia de Coruña para este tema. E bueno, o sitio tamén se presta, ali con a ermita que hai, a Robleda toda, a orquestra, bueno, é un sitio tranquilo, é outra cousa, que inda que fagamos algo de barullo non molestamos a nadie. Eso é verdade. Non molestamos a nadie. Entón, bueno, pues intentamos eso. Mira o presidente nacional? Sí, ten confirmado, sí. Creo que o ano pasado estivo Ursula von der Leyen, sí. Sempre veñen así cargos. Este ano, bueno, eu creo que están os presidentes tanto provincial como autonómico como nacional, e despois, bueno, outros cargos intermedios que virán por aí, que, bueno, é verdade que nos xuntamos un bastante familia do partido e pasámolo pois un día de festa, un día de alegría, e bueno, pois tamén hai que ter algún día para ir desconectando un pouco dos problemas do día a día. Este sábado. E xa por último, alcalde, en que está así traballando? Cales son esas carpetas que ten enriba do despacho en prioridade? Bueno, agora, a ver, é dicir que son varios como en calquera administración, porque os problemas sempre hai que intentar achegalos. Rematamos un que tiñamos ganas de rematalo, que era o tema de dar cobertura ca fibra óptica a todo o concello, ou todo aquilo que deixou neste caso Telefónica sin cubrir, o cubrimos nós incluso con fondos propios, a través dun convenio que fixemos neste caso con Rede Aberta. Temos coberto 100%, e tamén aproveito desde aquí, se algún veciño ainda ten algún problema que está sin este servicio, que non lo comunique a fibra, que intentamos darlle solución. O sea, hai que poñerlle pois tema de postes para levar ali o cableado, pois le póñense, é dicir, creo que non, pero se hai algún, pois tamén que non dubide en chamar ao concello a poñer o feito no noso coñecemento do tema. E despois, bueno, estamos xa preparando os planes de obras agora para empezar a ver se a Deputación xa manda orden para poder contratar a Cia Obrán para quitar esas obras que están pendentes de arranxo de estradas e algunhas beiras rúas e incluso algunhas sendas pequeninas que temos a maiores, rematando incluso tamén as de este anterior plan. E bueno, é dicir, despois con estes pequenos problemas que non son tan pequenos, que xa digo, neste momento nos que nos preocupa bastante é o do transporte de viaxeiros, preocupanos igual que o do Lobo, pero o transporte de viaxeiros temos que poñer solución, pero solución xa, porque non podemos ser eso. A min pareceme casi lamentable que a estas alturas que estemos por un lado promocionando o transporte de uso público cada día máis, para que deixemos os nosos coches particulares nos garaxes, e despois chegamos ás paradas e encontramos estes problemas. Unha ventaxe, un concello tan pegadiño a Santiago de Compostela que un día, pois me movo no autobús urbano porque teño esa franxa, revisar o horario, pero quedarse así de brazos cruzados. Sí, además que nós estamos incluindo o transporte metropolitano, estamos tamén incluídos, vamos aí moitos anos. Ya digo, pois son problemas que cando no concesionario non pasaba. Eu non quero pensar que isto se meten o reforzo de outro autobús tamén se resolve este problema. Por certo, vivenda, estamos vendo na zona da gasolinera en Arca esas edificios que quedaban aí obsoletos, parece que xa se están rehabilitando e haberá máis vivenda no Concello do Pino. Sí, estánse, a ver, remataron xa agora aí, creo que é unha promoción de 24 vivendas, están tamén con 2 complexos hoteleiros ali ao lado, na mesma zona,
E de feito nós, bueno, pois tamén se lle nunha xuntanza que tú non fai moito que a propia conselleira comunicouse, bueno, fixe a petición a ver se tamén podemos promover algunha vivenda neste caso de promoción. En Arca. En Arca, sí. Algunha temos incluso ali suelo de suficiente para promover polo menos un 6, 7, 8 vivendas destas de promoción autonómica para estes xovens tamén poden hacer unha vivenda. Pois, alcalde, graciñas. Vémonos o sábado na romería do Partido Popular, se nos convidan para vivilo e para que quede constancia nas nosas redes e demais, pois da festa que se monta nun bo ambiente popular con toda a provincia da Pois o que a min corresponde, se quedades convidados, pois e moitas grazas por darnos a oportunidade un día máis de vir a falar aquí da problemática e das cousas que boas e malas que ten o Pino. Pois saudamos ao Concello do Pino, a toda a xente que nos escoite dende aquí, hoxe co voso alcalde, con Manuel Taboada. Graciñas. Grazas, moi bo día.